Ola, buenos días. Pois aquí estou facendo un postre moi sencillo, moi fácil de facer, non ten nada nada máis que unha plancha de hojaldre e cabello de ángel. Neste caso, do que fixen é unha casa. Outras veces, se non o teño, pois uso do comprado, que está buenísimo e riquísimo. É cortar a plancha de hojaldre en cuadraditos máis ou menos iguales, poñerías un poquito e despois ilos cerrando, así. Moi sencillo todo, depois hai que pintalos con ovo e xa está. Todo así moi fácil. Bueno, agora vamos botar un pouquiño de ovo por encima e para o forno. Isto é super sencillo, é super rápido. Só ten un problema. Só teñen un problemilla, que no momento que os pos na mesa desaparecen, porque están riquísimos e buenísimos. Venga, dentro dun ratito xa salen do forno. Agora para dentro. Ala, a 180 eu poñolles o aire porque co aire sale moito mellor, o hojaldre moito máis rico, estupendo. Nun ratito fora. Bueno, pois xa vedes, recién salidas do forno. Ainda están burbujeando. Tuveron 7 minutos no forno. A 180, co forno precalentado, e eu sempre lle poño aire po hojaldre porque me gusta, pareceme que o deixa mellor. Agora hai que deixar que enfríen. E bueno, hai quen lles bota pois un poquinho de azúcar glas por arriba ou nada. Eu normalmente poño sin nada. E salen dunha plancha desta medida, pois salen como uns 24. Veña, que aproveita a todos, gracias.